San Pedro do Allo é unha das 16 parroquias do concello de Zas, unha das dúas situadas máis ao norte xunto coa de Baio. Ata mediados do século XVI non consta como parroquia, pero si existía o topónimo do Allo a mediados do XV, porque se fala nos documentos do Castelo Bicudo do Allo, que é o monte que queda por detrás das torres. A parroquia sí que aparece citada no século XV, pero a igrexa parroquial non se construe ata a partir de 1561, está rematada máis ou menos polo 1600. En 1607, o visitador pastoral Jerónimo de Loio di que o Allo só tiña 3 veciños. Segundo o libro de Sánchez de García, Torres do Allo, do ano 2001, un fidalgo, Afonso Gómez de Riobó Vilar de Francos, construiría a finais do século XV e principio do XVI a Casa do Allo e tamén a chamada nos documentos Torre Vieja, que é esa dai. E cando se pensaba que todo este edificio era da mesma época, finais do XV e principio do XVI, contemporánea, ademais do Hospital Real de Santiago, o actual Hostal dos Reis Católicos, resulta que o resto do edificio, o corpo central, e a Torre Sur, que é casi idéntica á Torre Norte, construíuse 175 anos despois, a partir de 1669, e o mesmo cando os señores o Riobó pois se sentían fortes e tamén construíron os lugares da parroquia do Allo para os seus colonos. No tocante á orixe etimolóxica do topónimo o Allo, hai 3 teorías. Por unha parte, que proceda do castelán Aio, con I grego, que é referencia a un Gómez de Riobó, que foi aio dun dos señores de Altamira, futuros condes de Altamira. Esta hipótese está desbotada porque desas teorías semicultas que supoñen a orixe na lingua do poder, neste caso do castelán. Este é un topónimo netamente galego. A segunda teoría é que proceda da planta, de allo, xa con elle, do latín allium. E desde logo esta teoría foi a que triunfou na xente do común, porque anos despois, cando se creen novos lugares aquí, vai haber un que chamen a cebola, que é unha especie de topónimo replicante. A terceira teoría da orixe do Allo é que proceda do latín, remotamente do latín angulum, que significa ángulo ou meandro dun río. Neste caso, aínda que nace preto das Torres do Allo un pequeno regato que vai ao Anllóns, que é o río de Esmorís, consideramos que o ángulo originario é este río do Porto que lea máis auga, que nace no Bico de Meda, e cando entra polo leste na parroquia do Allo, pois dá unha volta radical da dirección sur-norte cara a leste-oeste, facendo pois unha volta pronunciada. E cando marcha da parroquia do Allo, volve a torcer na dirección norte-sur, polos muiños do Allo, que tamén o límite final é o pequeno regueiro, o regueiro do Allo, onde se establecen xa desde o século XVII os límites entre as parroquias do Allo e de Baio, entre as terras correspondentes á familia Riobó e os condes de Altamira. Pero hai máis meandros ou máis ángulos neste río, como este aquí entre a Cebola de Abaixo e Cotón do Muiño, que é o lugar que xa pertence á parroquia de Lamas, non? Onde o río é o primeiro dos meandros, dos ángulos que fai o río na súa entrada da parroquia. No paso do latín ao galego, a palabra angulum pasa primeiro a anllo e despois, neste caso, a allo. Non é habitual pois que perda ese N, que desnasalice, pero tamén se dan casos, como e aquí, e tamén hai outro allo na desembocadura do río Porto,
na parroquia do Ponto do Porto, non? E tamén temos que ter en conta que o río Anllóns, así coñecido hoxe en día, pero ata os nosos días tamén aparecía nos mapas río Allóns e mesmo castelanizado río Allones, que chegou prácticamente aos nosos días. Polo tanto, a perda de SN pois, tamén se dá na toponimia galega, que habitualmente pois, conserva en año ou tamén o transformaba en eñe, como por exemplo o sañón, que son moi habituais na comarca de Bergantiños.